Ben, bos días. Bos días. Como sempre, temos que comezar dando as grazas, especialmente os que acoden na primeira hora. Tamén, por suposto, que se incorporarán máis para adiante, supoñemos que ao longo da mañá, sobre todo cando comecen as actividades xa dentro do programa, fora do acto inaugural, pois irán incorporando moitas outras persoas as que agradecemos que aceptasen o convite da Asociación Galega de Editoras de concorrer un ano máis a esta actividade. Acompáñanme na mesa Enrique Alvarellos, que representa a asociación, Anxo Lorenzo, que da Consellería de Cultura, como director xeral de Políticas Culturais, e Manuel Dios, por parte do Concello de Santiago de Compostela. Intervirán nesta orde e, finalmente, pecharei eu con as breves palabras esta sesión inaugural. Bo día. Bueno, benvidos que quixeste subir canda nós xa esta primeira hora para o foro poético que imos a trazar, foro poético editorial que trazaremos hoxe mañá e compartir entre nós experiencias e futuros. Primeiro, mando-vos un saludo dende México do noso presidente, de Xosé Ballesteros, e a excusa de non poder estar aquí porque está na celebración en Guadalaxara da Feira do Libro Infantil e Juvenil, que sabedes que se celebra estes días alá. Presidenta do Consello de Cultura Galega, Rosario Álvarez, Concelleiro de Educación de Santiago, Manuel Dios, Director Xeral de Políticas Culturais da Xunta, Anxo Lorenzo, amigas e amigos. Como no noso himno, cunha pregunta, cun interrogante, abordamos este 15º Simposio do Libro da Lectura, Poesía a luz apagada. Vendo o elenco convocado para estas xornadas de hoxe mañá, eu penso que a conclusión vai ser clara e bastante iluminadora. Celebramos a 15ª edición dun simposio convocado pola Asociación Galega de Editoras e coorganizado co Concello de Santiago, a quen agradecemos de novo a súa axuda, como o resto das entidades colaboradoras, o Consello, a Xunta de Galicia e Cedro. O primeiro simposio celebrárase precisamente nesta mesma sala o 2 e 3 de decembro de 2004. Fora clausurado polo xornalista Juan Cruz e falara dos perigos da globalización. Daquela non había en mente nin crise económica, nin digitalización ou presunta morte do papel. Outros eran os interrogantes. Decidimos dedicar a poesía a esa luz dos versos editados esta edición número 15 porque a ela pensamos, a cubillo, referencia, destino, rebeldía en tempos avoltos. Teremos poñentes expertos en animación lectora. A poesía é unha ferramenta pedagóxica de primeira orde. Fomenta a sensibilidade, afonda na lingua, dalle forma a ese mundo das metáforas que as cativas e cativos teñen xa de seu e potencia a capacidade de retención, a memoria. Que máis pedir? Teremos conferenciantes que demostrarán o ben que habita ou cohabita o verso coas outras artes creativas. Coa ilustración, Yolanda Castaño, que abrirá nuns minutos coa súa conferencia estas xornadas, inaugura estes días o novo xénero do cómic poético, mais tamén, indubidablemente, coa música, co teatro, coa danza, coas performances máis heteroxéneas. Tamén veremos aquí proba de algo desto. Ata os novísimos encontros de recitadores que polo mundo xa se autodenominan Poetry Slam, impactos en verso, poderíamos dicir aquí, no que tan importante se revela a transmisión oral. A poesía ten gran acubillo, por outra banda, nas redes, é a súa nova atmosfera. A esencia, o lóstrego dun haiku encaixa e transmite a perfección nos caracteres dun tuit ou nun pé de imaxe ou vídeo de Instagram. Como editoras, pois isto é un encontro profesional promovido polas empresas editoras galegas, sempre tivemos unha relación de precaución co xénero poético. Falo de precaución para definir ese proceso de, primeiro, extrema ilusión e aposta á hora de decidir editar un libro de versos. Segunda fase, xustificar esa decisión no noso balance económico e vital. A poesía é un xénero delicado en todos os sentidos, tan delicado como alimento imprescindible. Dou só un par de cifras, nada máis. No Estado español, en 2017, de cada 100 libros mercados, o 1,3% era de poesía. Datos da Federación de Gremios de Editores de España, na que a nosa asociación está integrada. En toda España publicáronse o ano pasado 90.000 títulos de 3.027 editoriais. Por certo, 259 creáronse novas en 2017 en todo o Estado.
Deses 90.000, 4.074 foron títulos de poesía, é dicir, un 4,5%. Edítase máis do que se merca. 1,3% compras, 4,5% edición. Como editar poesía hoxe? Por que son xa que logo as cuestións que se irán abordando nestas xornadas. En calquera caso, o libro poético debe ser, dende o punto de vista da produción editorial, un obxecto visual que preste ao tacto, que sorprenda pola imaxe, que levante no lector esa exclamación de «carai, que edición máis bonita». Vou concluindo. O poder creativo da poesía hoxe en Galicia é enorme. Veremos aquí mostras evidentes. A nosa cultura escrita ten como xerme, cos troveiros e xograres de hai 7 séculos, a poesía como vehículo primeiro de transmisión e de emoción. Seu rexurdimento do XIX viviuse coa alma poética, sensible, reivindicativa e feminina de Rosalía. E nos anos dourados de soños tan efémeros e ansia de futuro da República, agromou a palabra poética dun xeito moi potente que ata nos mercados de gando como de Santa Susana, xente como Arturo Cuadrado difundía entre as paisanas e paisanos aquelas follas poéticas en cores da revista Resol. Como non dedicar, pois, despois de 15 anos, un simposio da edición do libro e a lectura á poesía? Atrévome a cambiarlle xa o nome que nós mesmos quixemos darlle a estas xornadas e afirmar poesía a luz prendida. Gracias. Ben, moi bons días a todos e a todas e a todos os que acabades de madrugar para poder estar aquí a primeira hora deste simposio, 15ª edición, centrado ademais no ámbito da poesía, e ademais cun título, cun subtítulo, cun lema que eu cando vin quedei un pouco impactado, non? A luz apagada, poesía a luz apagada en forma de pregunta. Agora, o vicepresidente da AGE, da Asociación Galega de Editoras, acaba de responder a ese interrogante, e xa non é ese interrogante ou non é ese enunciado negativo, senón todo o contrario, non? A luz prendida, co cal, bueno, pois eu quedo tranquilo, todos quedamos un poquinho máis tranquilos e, sobre todo, creo que quedamos enfocando ou dirixindo esta cuestión, efectivamente, da poesía en Galicia nestes momentos como unha boa nova do que é a creación literaria en Galicia a través da poesía, un xénero, obviamente, que non concita, como acaba ademais moi ben de comentar Enrique Alvarellos, unha gran potencia na edición en Galicia e en España, pero que é un xénero absolutamente imprescindible e, sobre todo, é imprescindible por moitos motivos, pero un deles é precisamente o que comentaba de esa capacidade que ten a poesía de hibridar, de conectar con outros ámbitos creativos, con outros ámbitos dese ecosistema cultural e, sobre todo, engadiría eu tamén a capacidade que ten de conexión coa xente nova, coa xente máis moza. Sabemos perfectamente que unha gran parte dos creadores no ámbito da literatura e noutros ámbitos da creación comezan o seu ámbito creativo, comezan a súa andaina creativa a través precisamente da poesía. Por lo tanto, a poesía é absolutamente imprescindible, non porque haxa centos de miles de obras vendidas, senón precisamente polo que ten de porta aberta, de porta de entrada na creación literaria e noutros ámbitos da creación, e, como digo, a través da poesía desde o ámbito máis novo. E, desde logo, temos nestes momentos en Galicia, tivemos sempre, pero nestes momentos en Galicia, propostas, algunhas das que se van poder ver aquí estes días, hoxe e mañá, que son tremendamente atractivas pensando nese público novo, nesas persoas novas, nese ámbito dos nosos destinatarios, dos destinatarios das nosas propostas culturais, que son os máis novos e que son os que temos que, de alguma forma, amarrar para que despois, cando se fan un poquinho maiores, continúen enganchados, continúen vinculados coa cultura literaria galega e, principalmente, claro, obviamente, en galego. Así que alégrome de poder estar hoxe aquí nesta presentación, de que a Xunta de Galicia, a través da Consellería de Cultura, participe na colaboración, a través do convenio de colaboración anual que temos coa Asociación Galega de Editoras, para poder facer posible este simposio, esta 15ª edición, evidentemente, no Consello da Cultura Galega, aquí, onde naceu este simposio, como comentaba tamén Enrique Alvarellos, por suposto tamén coa participación do Concello de
Santiago de Compostela. Esta tamén é, de alguma maneira, a súa casa, para lá, pero para o lado da lá, pero aquí estamos, polo tanto, no mesmo edificio, compartindo espazo, o Consello da Cultura compartindo espazo, obviamente, co Concello de Santiago. E, bueno, en fin, desexo-vos unhas xornadas interesantes, proveitosas, para as persoas que vindes de fora, pois, e non coñecedes a potencia da creación da poesía en galego, creo que vai ser unha sorpresa estes días, e o resto, pois, bueno, imos poder atender polo menos unha parte, non todo, polo menos no meu caso, proxectos que están, creo que son moi interesantes e que entre todos temos que ser capaces de proxectalos adecuadamente. E, en fin, suscribo o lema, agora xa refeito por parte de Quique Alvarellos, da luz prendida e non, ou sí, como resposta a esa luz apagada, a luz prendida, por suposto, da poesía en galego. Grazas. Bo día, señora presidenta do Consello, señor director xeral de Políticas Culturais, vicepresidente da Asociación Galega de Editoras. Bueno, para min é un placer, primeiro, agradecer o convite. Para o Concello é moi importante e especificamente para o Departamento de Educación e Cidadanía seguir a colaborar coa Asociación Galega de Editoras na celebración e na continuidade deste simposium que vai xa pola 15ª edición, e iso non é fácil, os que tivemos algunha oportunidade de darlle continuidade a actividades do tipo que sexan, pois superar 15 edicións de calquer cousa é moi complexo neste país. Por lo tanto, parabéns á asociación, parabéns a todas e todos e de maneira en particular ás persoas que vades a participar a continuación na reflexión e nos debates do simposium. A min tamén me sorprendeu, debo recoñecelo, o título, non? Porque eu son dos que pensaba que a poesía tiña a luz prendida, fose máis ou menos minoritaria, pero prendida sempre, non? Polo menos os que nos gusta a poesía. Pero o comentaba na presentación en roda de prensa que hai tamén síntomas de que a poesía ten a luz apagada. Cando hai unhos días, pois, líamos, escoitábamos como para definir a España actual, a España do século XXI, de 2018, alguén recurría a un autor que non se caracteriza precisamente por formar parte das antoloxías académicas, non? Para definir a España actual, bueno, pois son unha persoa que escribe textos con odas a Franco e con os heróis do Alcázar, a los camisas viejas. Hoxe, en este ano de 2018, pois tamén sorprende e nos dá síntomas de que para algunhas persoas a luz está apagada, está moi apagada desde hai moitísimos anos. Eu creo que a España que existe hoxe, desde hai moitos anos xa, non? E aquela que desexamos, a Galiza que desexamos, pois ten moi pouco que ver con esa definición que apela sobre todo ao orgullo e á raza, non? Eu creo que eso é un síntoma de que hai que prender moito máis a luz e hai que prender moito máis as luces. Polo tanto, eu vos desexo moito éxito, que prendades moitas luces, fan falta moitas luces para poñer a poesía no lugar que se merece, e algunhas persoas prenderlles a luz viríalle moi ben a estas alturas de século. Mais nada e moitas grazas. Ben, moitas grazas de novo. Estamos aquí acollendo unha vez máis, como xa se dixo, a estas xornadas que forma xa parte da nosa tradición, non? Cando no ano 2004 a Asociación Galega de Editoras solicitou o amparo do Consello da Cultura Galega para organizar a súa primeira edición,
bueno, todos desexábamos que houvese unha segunda, unha terceira, unha cuarta, pero desde logo reconforta ver que houve esas e que estamos na número 15. Como xa se dixo, pois non é fácil neste país chegar a 15 edicións consecutivas, polo tanto, iso é, digamos, unha garantía e a certificación de que aquela xornada era necesaria, de que era interesante, de que despois viñeron moitas outras e moitas máis que virán a seguir. Decían daquela que nesta xornada proposta pola que daquela se chamaba Asociación Galega de Editores, non? Aspiraba a converterse nunha cita anual entre o sector editorial galego e a sociedade, non? Ver que despois de ano tras ano chegamos á edición número 15 a demostración de que efectivamente se conseguiu, de que aquel desideratum inicial realmente se foi cumprindo ano tras ano e esperemos que moitos máis aínda, non? A actividade que eles promoven, por outro lado, desde o punto de vista do Consello da Cultura, é unha actividade que vai moi de acordo tamén cos nosos intereses, digamos, e co tipo de actividades que a nós nos gusta desenvolver, non? Porque aquí, durante estes anos, abordáronse cuestións como a historia da edición no país, os problemas e os retos que ten o sector, e, por tanto, se ten o sector do libro, se ten o sector da edición, ten digamos, todo o sistema cultural galego. Presentouse aquí nestas xornadas o primeiro estudo sistemático da situación editorial galega, falouse do libro escolar, dos problemas, beneficios ou non beneficios da gratuidade do libro escolar, falouse da situación do libro infantil, da situación das bibliotecas, do mercado do libro, dos problemas que podía traer para o sector a globalización, etc. É dicir, problemas que afectan o día a día, os intereses de toda a xente que traballa no sector, pero tamén a continuidade, a vitalidade do sector, os retos con que se enfronta, os problemas que hai que resolver e, sobre todo, pois, buscando entre todos vías de saída, vías de solución, vías de avance para que realmente pois, o sector do libro da lectura progresen e con eles progresa a cultura de Galicia, non? Quer dizer, que son actividades que o propio Consello da Cultura podía promover en por sí, pero que desde logo nos agradecemos moito que non sexa desde esta instancia onde se promova, sino que o propio sector, en colaboración connosco, que realmente nos limitamos a poñelo o local, digamos, non? Pois a dar amparo á actividade, que sexa o propio sector o que se reúna, o que convoque os seus pares, que convoque as outras persoas interesadas e sempre, por suposto, con o noso apoio, non? Por lo tanto, para nós é realmente unha satisfacción que esta xornada chega ao número 15, pero tamén o é que a Asociación Galega de Editoras siga contando co Consello da Cultura Galega para promover esta actividade e para levála un ano máis adiante, neste caso, de alrededor da poesía, non? Debo decir, ademais, que para nós a Asociación Galega de Editoras, aínda que, lóxicamente, ela mantén a súa independencia en todos os sentidos, é como unha especie de fillo que ten como unha sede oficiosa neste local. Insisto, mantendo sempre a súa independencia, pois eles acoden ao Consello cando se trata de facer asambleas, reunións de distinto tipo, convocatorias, pero tamén esta xornada. E nós sentímonos moi satisfeitos desta relación, que xa dura moito tempo, que é unha relación que é satisfactoria para as dúas partes, que estamos encantados de seguir acollendo as súas actividades, como estaríamos tamén encantados de poder acoller outras actividades semellantes de outras institucións que, como a Asociación Galega de Editores, está tan implicada na promoción da cultura deste país. Por tanto, encantados de acollelos, de facer todo o posible para que a xornada anual sexa un éxito e convidámoslos a todos a participar da mellor maneira posible, a ter moi bons resultados tamén desta cita de agardámolos tamén en 2019.
Bueno, bo día. Damos a benvida a Yolanda Castaño e agradecemoslle que aceptara o convite da Asociación Galega de Editoras para abrir coa súa conferencia este 15º Simposio do Libro e a Lectura. Yolanda, como todos sabedes, escribe e publica poesía dende moi nova. Aos 17 anos ganou o seu primeiro premio importante, o Fermín Bouzabrei, e publicou o seu primeiro libro, Elevar as pálpebras. A aquel primeiro libro seguironlle 13 máis, 5 deles para lectorado infantil, e numerosos e prestixiosos premios. O da crítica española por Vivimos no ciclo das Erofanías, ou o premio da Fundación Nova Caixa Galicia por a segunda lingua, entre outros moitos que non citarei porque se me pediu expresamente que fose breve na presentación. Traducida a máis de 20 linguas, Yolanda Castaño é, ademais e sobre todo, unha inqueda activista cultural. Dirixe proxectos culturais con presencia de poetas galegos e do mundo todo desde hai máis de 10 anos, festivais, ciclos, talleres de traducción poética, lecturas públicas, escribe en prensa e revistas especializadas e a presenza da súa obra en libros colectivos cóntase por decenas. É convidada habituais en festivais poéticos e literarios de todo o planeta. Nos últimos anos está a traballar en proxectos nos que a poesía hibrida con outras artes, da plástica á danza e da arquitectura á do audiovisual. Nestes días está a presentar o seu último libro, O puño e a letra, o primeiro cómic poético galego. Yolanda Castaño. Moi ben, pois moitísimas grazas por esa sintética pero tan completa e xenerosa presentación, Miguel. Moitísimas grazas a todas e a todos vos por estardes aquí vindo dende fora e todo. Dende logo a Asociación Galega de Editores por terme concedido este privilexio, por terme dado esta oportunidade. Non creo que efectivamente non fai falta xustificar demasiado que se dedique este congreso á poesía, que, pois, queras que non segue a ser o xénero literario estandarte da nosa literatura, segue a gozar do maior estatus social, literario, etc. Grazas, polo tanto, por darme esta oportunidade, non? Que tamén os micrófonos son oportunidades que, cas que hai que exercer certa responsabilidade, non? E eu, espero que esta audiencia, que, non é que sexa moi masiva, trascenda o círculo de editoras de poesía, traductoras de poesía, poetas, poetos, etc., para ir barallando así unha interpretación, efectivamente, deste título. Non hai como poñer títulos con personalidade, non? Porque chaman a nosa atención e xa nos lanzamos aí a facer interpretacións desta frase que non deixen diferente a ninguén, non? Ou seja, non sei, se teño que barallar diferentes vías de interpretación, pois, non sei se inspirada na poesía erótica femenina dos 90, a cal me vou a referir, dende logo, pois me parece como quen convida a que o fagamos ca luz apagada, non? Si en petit comité como estamos. Entón, non sei, como é? Poesía a luz apagada? Pois estamos aquí pola paixón, pero soportámonos o xusto? Ou poesía a luz apagada? Estamos ben habidos, pero faltanos autoconfianza, non? O sea, fagámolo, pero ca luz apagada, sin mostrar demasiado as carnes, non? Ou, ao mellor, se cadra non me fixei de abondo no interrogante, ao mellor se trata dunha interrogante así como descrida, como poesía, a luz apagada, de verdad, a estas alturas, despois de tantos séculos, dende o século XII, e seguímoslo facendo ca luz apagada. Non sei, non quixera deixar pasar esta oportunidade de calquera xeito para facer unha pequena revisión así moi rápida da nosa historiografía recente no que respecta ás últimas décadas de poesía galega, xa que estamos, non? Eu si son das que pensa, evidentemente, de que a poesía galega goza dunha saúde excelente no que atinxe á creación, non? Calidade e diversidade na convivencia de moi distintas promocións nun mesmo espazo de tempo. Eu son das que ve o vaso medio cheo, o sea, sí que son das optimistas e da que cree profundamente na enorme saúde desta poesía, na súa enorme calidade. Tamén é certo que hai moito pesimista que non debe de sair moito. Non sei a que países van, ou se non son países, a que bibliotecas van, ou se cadra, pensan que hai un país que chegas ali, están Rimbaud, Baudelaire, César Vallejo, Aida Vitale, todos escribindo ao mesmo tempo, non sei.
Entón, ese tipo de pesimistas pouco informados non son do meu estilo. Aquí conviven voces totalmente en forma, capaces de se renovar en cada fórmula, de reinventarse, pois por unha banda veteranas, non? Que van dende a propia María Xosé Queizán, Marilar Aleixandre, poetas que se autoexixen, que se poñen contra as cordas para tirar un treito máis da súa poética, como a imprescindible Pilar Pallarés, por exemplo, como a voz sempre solvente e profunda de Eva Veiga, poetas sempre á procura, disconformes e resplandecentes como Ana Romaní, e poetas cuxos libros desexarías presentar nas alfándegas do mundo adiante en lugar de pasaporte, como a Chus Pato. As dúas últimas, por certo, apareceron arredor do cambio de década 80-90, case anunciando unha mudanza de rumbo que realmente eclosionaría na segunda metade desta última. Pero antes disso, imos botar un vistazo ao que foi quedando da xeración dos 80 galega. Unha das promocións, como todas e todos sabedes aquí, máis florecentes, encumiadas e prolíficas que hoxe seguen a dar o prelo títulos en verso. As traxectorias destes coñecidos por boa parte da crítica como poetas dos 80 foron individualizándose cada vez máis, obviamente. Cáccamo emprendeu unha transcodificación do seu discurso político que incidiu na faceta da súa poesía cívica sen que a emoción se resentise. Ata o seu pasamento en 2008, o proxecto poético de Ramiro Fonte empeñouse en se converter na versión galega da poesía da experiencia española. Tematizou a memoria histórica Claudio Rodríguez Cer, dedicouse máis á narrativa Manuel Rivas. Bueno, houve un pouco de todo, non? En xeral, unha progresión desigual, sobre todo entre os que conseguen manterse ao día, revisar as súas propias conviccións poéticas, contrastar ideas, poñerse en dúbidas, non deixar de procurar, non dar todo por sabido, retarse, ler aos máis novos e novas, atreverse con elas a un diálogo xeracional, grazas Forcadela, parabéns Román, e os que, pola contra, só parecen rosmar resentidos en riba dos seus sofás. A dos nosos tempos, esa sí que era boa poesía. Bueno, eles saberán. No 95 chegaron os 90. No 95 chegaron os 90. No que, visto dende hoxe, parece un plan orquestado de asalto feminino ao poder, como se naqueles tempos existisen circulares de WhatsApp ou de Twitter nos que puidese escribirse a facer poesía con marca de xénero. Pásao. Na realidade, unha rapaza en Curtis, outra na Pobra do Brollón ou outra no barrio de Elviña, que aínda non se coñecían entre sí, respondían, obviamente, a unhas mesmas circunstancias sociohistórico-culturais dun xeito, máis ou menos semellante. Visto dende hoxe, parece gloria, non? O tan cacarexado boom de mulleres poetas veu para mudar non só a escrita en galego, senón o xeito de lermos, o canon, o sistema. Veu para mudar a escrita dos compañeiros. E mesmo a eclosión de María Sáncheces, Bertas Garcías Faetes, Ángelas Segovias e Saras Torres, que está a vivir agora mesmo a poesía española, como a quen descubre así como un novo continente, non? Hai que dicir que se deu na poesía galega con 20 anos de adianto. Pode que estas cousas xamais veñan a aparecer nos libros de texto da literatura desa pel de touro, camisa branca ou bomber verde. Visto dende hoxe, como digo, parece gloria, non? Dicía, pero había que verse no allo, en 1997, inocentes e grunges. As figuras de relevo non se chamaban entón Emmas nin Marías, non pensedes, Non vos equivoquedes, as posicións dominantes non combinaban vestidos hippies con botas Martins. Os nosos compañeiros de xeración, da xeración anterior, quero dicir, a dos 80, non só vivían con medo ao parricidio, senón que tamén nos descoñecían profundamente.
Eu lembro perfectamente, 1998. Estevo Creus, pois non me soa. Tomaban a típica estrategia de enxalzar as figuras máis continuistas das súas estéticas. Que vos son Miro Villar e Martín Veiga, dicían, verdade? Pois claro que o son, pero, home, disimulade. Moi maior fai isto de apoiares carreiras, por un lado, que refrenden a túa propia poética e polo outro que non che fagan sombra, non? Está ben. Vistos dende hoxe, todos os anos 90 parecen así dunha cor de rosa, tirando a violácea, pero aínda 10 anos despois, as poetas galegas daquelas se nos insultaba gratuitamente nunhas redes de torpes e pouco civilizados comezos, nos que se aludía a aspectos persoais para deostar a nosa carreira, se sospeitaba dos xeitos polos que acadáramos X logros. Eu lembro dúcias e dúcias de entrevistas nas que tiñamos que xustificar a roupa e a maquillaxe que utilizábamos. Se falaba de favores sexuais a cambio de outros literarios. Sí, todo moi moderno e moi igualitario. Cada unha de nosotras terá feixes de anécdotas para contar, obviamente. Eu lembro recensións literarias que remataban dicindo que os ciclos menstruais che sexan propicios, Yolanda Castaño, e deas escrito un bo libro. Verídico, verídico. Ou unha páxina web de humor gráfico que decidiu inmolarse en público porque dicía que non pagaba a pena seguir se non podían insultarnos. Todo moi moderno e igualitario. O curioso é que non estou falando do Pleistoceno, que parece como que sí. Non, estou falando do ano 2007. E aínda máis curioso, toda a xove intelectualidade cool daqueles anos conxurouse na nosa contra. Isto era o que molaba. De veras, eso fai 11 anos. Os lentes violetas, que agora pola contra están tan de moda. Acaba de sair onte unha colección dunha das editoras máis comerciais e potentes baseada no feminismo. O feminismo como marchamo comercial nun momento dado, non? Pero naqueles anos 90 non estaban aínda tan de moda eses lentes violetas e deberon parecerlles algúns moi horteras. E é que, é normal, a nosa relación coa perspectiva de xénero pasou nos últimos tempos por fases e fases, vertixinosa e dinámica, en constante evolución. As mesmas das que antonte se rían, onte pola tarde foron resgatadas dende unha óptica queer capaz de enfocar un efecto emancipador. E se somos o suficientemente autocríticas como para manter en revisión os nosos propios xuizos, podería resultar construtivo, pois, por que non abrirmos debates? Iso sempre é positivo, abrirmos debates, non? A hora de sometelos ao paso do tempo. Lembro, por exemplo, o discurso dunha compañeira de xeración, María do Cebreiro, en 2008, sobre a poesía erótica feminina dos anos 90. Naquela altura, ela viña a calificala de algún xeito como, como de máis colaboracionista co patriarcado, un pouco cal encarnacións da proxección dun desexo masculino do que verdadeiramente subversivas e desmontadoras do hexemónico. Habría debate e cuestionaba a súa desconfianza de que como mulleres conscientes podamos ser donas do noso propio desexo. Daquela eu pregúntome, que prácticas sexuais, xa meténdose un pouco máis en fariña que a luz encendida, que prácticas sexuais podería eu como muller poetizar e cales levan chantada en riba a bandeira do patriarcado? E ainda iría máis lonxe. Unha hipótese, unha hipótese. E se a miña poesía erótica fose dirixida a outra muller, poño por caso? De que partes do corpo da miña amante podería falar eu con liberdade e cales outras están xa para sempre colonizadas polo patriarcado? Afortunadamente o feminismo avanzou no noso país, non se pode negar, nos últimos anos dun xeito satisfactorio. E sin ánimo tampouco de botar campás ao aire, debemos recoñecer que a súa loita acadou aquí logros ben considerables.
Non é menos certo que, bueno, tamén o feminismo se move entre papéis como peixe na auga, é un medio no que se desenvolve genial, fora del xa respira máis como por branquias. O papel de páxina de poemario, pois tampouco ia ser menos. En calquera caso, e a pesar de que ningunha de nós se chamaba Mencía, pasado o intre da contemporaneidade, que sempre é horriblemente peliagudo, sino que lle digan a María Mariño, por exemplo, o paso dos anos sentounos, bueno, relativamente ben. O chiste do Mencía non quedou moi logrado, pero bueno, sentounos relativamente ben. E digo relativamente porque unha das certezas que saco en conclusión do proceso de xestación desta ponencia é que pasei de Tahoma 11 a Tahoma 12. Por iso digo relativamente ben, pero bueno, correcto. Co cambio de século chegou esa época difusa e algo parada, confusa, que algúns deron en chamar xeración perdida. Recórdoa perfectamente. Aparecían novas voces, pero viñan sen fanfarrias, sen polémicas. Non abusaban de especies. Eran intelixentes e discretas. Tiñan referentes e bo gusto. Non caera sobre eles e elas a debacle da crise aínda, así que na teoría contaban pois coas plataformas e algunhas canles e algunhas ata se empregaron. Os fanzines punkis e as quedadas foron sustituídas pola rede. Agora, na que as poetas intercambiaban sen poñerse cara. Se o grupo dos 90 funcionou porque funcionou como grupo vital, como corpos que se xuntaban para abrazar iniciativas poéticas e diarios compartidos, as voces da primeira década do 2000 líanse as unhas ás outras e ao mellor tardaban anos en darse dous bicos. Escribían ben, non o petaban, pasaban cousas e non pasaba nada ao mesmo tempo. Sen relevo xeracional en bloque como tal, os 90 aínda aproveitábamos os mimos de ser falsamente as benxaminas da casa. Despois, a crise económica caeu como un trebón e arrasou con case todos os avances que se foran dando cara a unha normalidade no noso sistema. O aparato institucional, o sistema editorial, todo murchou ou fíxose o murcho, que tamén, non? Dependendo do caso. Algún happy flower, así que había por aí, trouxo a colación, máis de un, que trouxo a colación que crise significaba oportunidade na lingua dunha nación que xira todo á dereita mentres pon o intermitente cara á esquerda. E digo, mentres abofé que crise, eso me quedou moi claro, significou unha oportunidade. Unha oportunidade para o poder, a de xustificar unha conxuntural rebaixa, recorte, rescisión no tratamento xa mermado que se lle daba ao produtor cultural. Oportunidade seguro. Lembro neste punto unha vez máis o reparto do pastel do libro no que falando como falamos agora nesta edición de xénero poético, se me permite, aínda ás veces vemos perigar o noso ridículo 10%. Confeso que me ofende profundamente cando os choros, cuidado, sen dúbida xustificados, aquí hai que chorar e reivindicar, pero eses choros, insisto, xustificados das librarías, das editoriais e das distribuidoras se producen en presenza de poetas ou poetos. A mí oféndeme moi profundamente. Somos as primeiras persoas ás que se anima a que renuncien a súa parte en traballos e encargas sen que renuncien a súa distribuidores, editores e libreiros. Sempre que escoito a un poeta repetir consignas inxenuas e rancias como que o bonito da poesía é que o facemos por amor, só se agudizo, só un chisquiño máis o ouvido, podo escoitar frotarse as mans a un poderoso. Un político tirando rédito, unha programadora vendo como a fornecen de contidos gratuitos, un empresario aproveitando unha porcentaxiña máis. A que máis, me pregunto sempre, a que máis pode aspirar un patrón que a que quen traballa desexe facelo gratis? Iso é tocar teito, non? Cada vez que vexo que o poder conseguiu inocular nun escritor
nunha creadora literaria, ese discurso tisnado desa pátina beatífica, encontro profundamente perverso. O contrario do pernicioso capitalismo non é traballarmos gratis. O contrario do capitalismo é aquí o comercio xusto. Ninguén pretende enriquecerse, non queremos facer cousas bonitas, nin, despois de décadas de andaina, seguir dándonos a coñecer. Aspiramos ao mesmo a que aspira un electricista, un profesor de italiano, un diseñador gráfico, unha música. Aspiramos, nin máis nin menos, que a traballar. Pero deixei o meu pequeno percorrido pola historia da poesía galega xusto cando a crise chegou para explicarnos as poucas intencións de eventualidade ou reversibilidade que traía. Isto era moi curioso tamén, non? Había quen prometía, non, isto é unha situación eventual, a partir de agora imosche deixar de pagar os artigos que escribas e publiques, pero algún día volveremos. Quen criou isto, non? Nalgún momento da miña vida mantiven 3 colaboracións en prensa semanais, que, debo recoñecer que me pagaban a hipoteca e algunhas facturas. No momento en que me dixeron, a partir de agora, ofrecemosche seguirlo facendo gratis, sabía que tiña que dicir que non, que tiña que renunciar a iso. En que momento poderían volver a pagarme por algo que podo facer gratis? Dignidade para o noso traballo, non? Entón digo que deixei o meu pequeno percorrido pola historia da poesía galega xusto nese momento e sería injusto que interrompese este percorrido sen chegar pois a esta última década que tantas alegrías Ismael nos está dando. Premios da crítica española, nacionais de poesía xove, traducións a outras linguas, galardóns e lectores. Os poetas e as poetas que apenas rozan a trintena son brillantes. Recuperan o corpo, dando un paso máis trascendente. Tematizan a memoria familiar, a identidade territorial, ambiental ou de xénero, tanto eles como elas. Ahora eles tamén teñen xénero. E saben, sobre todo, que o persoal é político. Hibridan a linguaxe poética con cantas faga falla. Exprésanse, contamínanse, exploran e ata inventan novas canles. Teñen unha relación abondo máis profesional co seu oficio da escrita, lecturas máis cosmopolitas. Cos anos chegan a aprender que hai máis poesía galega para alén da AP9, incluso que o mundo é máis amplo do que a Facultade de Filoloxía de Compostela. Saben interpoñer unha certa e ben saneada distancia entre o eu biográfico e o lírico, non vai a ser o demo, entre suxeito e voz, acúrtana, en cambio, entre linguaxe poética e pensamento, e teñen en xeral as cousas bastante claras. Ou polo menos aparéntano que tamén é do que se trata. En calquera caso, quedou claro que vellos esquemas non poden axustarse a novas realidades que están en danza, en mudanza os criterios, que os parámetros que onte funcionaron non serven para as novas circunstancias e que os mecanismos de canonización están en revisión constante. Tras os anos de páramo no institucional e no mercado e nas editoriais, asistimos hoxe, pois parece que a unha lenta e paulatina recuperación. Se o bambeo trouxo algo de reaxuste, foi unha atomización do sistema de xeito que nin os grandes eran xa tan grandes, nin os pequenos tan pequenos. As editoriais comerciais deixaron de vender tanto e, porén, proxectos editoriais independentes e alternativos comezaron a non vender tampouco tan pouco. Non pasou só aquí en Galicia, tamén a nivel estatal e noutros países de Europa. Estas editoriais pequenas e independentes que falaba suplían con dedicación as vellas inercias que xa non parecían funcionarlle tanto ás outras. As pequenas compensaban con promoción a preguiza inmobilista de algunhas grandes. Felizmente, todas foron sacando conclusións e algunhas leccións de efectividade aprendidas. Novas editoriais responden a novos tempos. A novas circunstancias séguenlle novas maneiras. Cada época o seu voceiro editorial. No caso da poesía, volvendo a facer un mini percorrido, coleccións ben bonitas e de formas sinxelas que non facían revisión lingüística nin pagaban dereitos de autoría nos 90, presentacións de libros que eran
iniciativa do autor ou non eran a principios dos 2000, impresións baixo demanda para encoller o custe de probabilidade e os riscos, e máis tarde, deseños e materiais coidados, alto control e dedicación editorial para libros contadísimos, iso sí, e autodistribuídos nos que desaparecen os intermediarios. E canto importan as palabras, verdade? Canto importan as palabras. Verbalizar e visibilizar verdades. Que o galego non distinga, como fai o inglés, por exemplo, editor, tiña que traer as súas consecuencias. Poesía a luz apagada. Efectivamente, brillante e esplendorosa a poesía, non? En potencia. Pero alguén esqueceu darlle o interruptor para arriba. Sen dúbida, unha das vanguardas que máis está a dar que falar no estranxeiro, a facer medrar o noso patrimonio cultural, a ampliar os horizontes do noso pensamento e hoxe a da poesía. Cada vez en máis recantos do mundo se fan eco desta evidencia. Falaba antonte co director de Cultura do Cervantes e no vindeiro ano van facer sector estratéxico do Instituto Cervantes, leire, o cine vasco, a narrativa catalá e a poesía galega. Porén, no país, esta capacidade de risco, esta autoexixencia estética, esta rica diversidade, esta ambición creativa e este fecundo talento non están encontrando saída nas canles editoriais dabondo, nin nos circuitos de divulgación, nin nos espazos de lecer cultura, nin no mercado, nin nos programas de traducción, nin na proxección exterior. Unha lámpada que ninguén aproveita para ter acesa, para que bote luz ata canto recanto poda, para enorgullecérmonos dela. Tal vez, quizáis mesmo, para que nos quente, para que dé a corda aos reloxos, eu que sei, para que nos ubique no espazo. Asociación Galega de Editores, Poesía Esti. Este título, de verdade, que o debeu de crear algún poeta ou algunha poeta. É boísimo. Poesía a luz apagada. Mentalidades miserentas. Temos unha potencia, pero non lle dé a saón que hai que aforrarmos. Pásanos, mira, pero diametralmente oposto que o que acontece coa poesía catalá. A ver se xa abonda de calalo. Non hai ningún catalán, non? A poesía catalá, non me importa dicilo, ainda que haxa cataláns, leva anos vivindo unha auténtica crise creativa. E así é todo, conta cunha política e unha economía que camiñan da man cara a un mesmo obxectivo. No País Vasco, querida Leire, maravilla. Cada ano, atención, 5 axudas de 8.000 euros brutos para pura creación literaria. Estades sentados, non? E aínda máis, dúas delas, desas 5, dúas delas para mulleres. Espérate, dúas delas, aparte desas 5, para menores de 30 anos. Se isto non é unha política cultural para alimentar, para sacar canteira. Bueno, repito, 5 axudas. Canta xente escribe literatura en vasco? Despois hasnos de contar. 5 axudas de 8.000 euros brutos cada ano. Compre un cambio de paradigma xa. O recoñecimento de algo que se chama produción literaria. Queridas editoras e queridos editores. Fálase de produción escénica, de produción musical, produción audiovisual, pero de onde sae un texto literario? Pregúntome moito isto. Excrétano os escritores e as escritoras por algunha glándula? Como aparece un novo manuscrito no mundo? Listo para ser explotado. Construen os escritores e as escritoras de que maneira? Roubando horas ao sono, quitando do tempo de lecer, do dedicado á familia. Fan esforzos incontables para contribuir a un patrimonio, ollo, colectivo. Pois ben, unha vez pasados eses desvelos, esas dúbidas, esas caídas, esas remontadas, eses retoques, eses puídos, no mellor dos casos, o que fan as institucións do noso país é entregar un par de miles de euros de premio e unha palmada nas costas dicindo moi ben, que ben o fixeches, goza do teu premio por uns cantos anos mentres nós demostramos canto fixemos pola literatura e outros explotan o teu texto. Sorrí para a foto.
Non temos nada contra os premios. Son refrendos e son impulsos. Mais compre un cambio de paradigma que non ofreza palmadiñas nas costas unha vez que o esforzo está feito. Compre un verdadeiro apoio á produción literaria. Fornéceme dun lugar, dun tempo e unhas condicións axeitadas para que poda desenvolver o meu traballo de creación poética. Repito, en Euskadi, 5 axudas ao ano para que alguén dedique case todo o seu tempo a rematar unha novela, estructurar unha peza dramática, darlle o pulo definitivo a un poemario. A profesionalización pareceme un certo termómetro da normalidade da cultura dun país, e negar que se pode vivir da escrita en galego é estender un bulo perverso, intereseiro, acomplexado, bastante, e pouco construtor de futuro. Moito mudaron as cousas, non? Repetíamos como cacarexando, aquí só viven da literatura galega, Suso de Toro, Manuel Rivas, moito cambiaron as cousas. Hoxe en día hai uns cantos nomes que se me ocorren que viven da literatura e mesmo viven da poesía. Por certo, nomes dos cales a moi boa parte remata en A. Lamentable, terriblemente, seguimos sen ter un Etxepare, un Instituto Ramón Llull, capaz de cender aquí e alá a luz que sí posuímos. E, aínda así, isto tamén é bastante inexplicable. Non sei se temos ese amor propio, esa autoconfianza, non sei ben de que se trata, ou falla de autocrítica, de dar premios á proxección exterior a institucións que, bueno, me pregunto se de veras pensamos así na nosa intimidade, no noso foro interno, que están suplindo suficientemente esa carencia dun instituto como os que veño de mencionar. De veras, estamos tan satisfeitas? De veras este o noso umbral de exixencia? Contentámonos, enorgullecémonos aínda do moitísimo que se está facendo? De veras que o vemos de premio? Bueno, por certo, as asociacións gremiais, para repartir un pouco, non? As asociacións gremiais non se aliñan tampouco con firmeza nun tratamento que aspira á profesionalización da que falo e que actualice unhas tarifas que máis botan pedras contra o noso propio tellado. Os programas de axudas á traducción, bueno, son un absoluto despropósito, kafkiano, contraproducente, disuasorio e castrante. Solo a luz dos resultados das axudas á traducción, vimos os resultados dunha convocatoria supostamente destinada a favorecer expresamente o xénero poético. Vimos as contías, axudas á traducción de novelas, 4.000 e pico, 5.000, este tipo de contías, traducións de libros de poesía, 300 e pico euros, 400. Isto é así. Foi o resultado. Fundacións públicas, por seguir repartindo, fundacións públicas con nomes de poetas propugnan solicitar a colaboración de rapazas que pagan autónomos e viven da poesía, achegándolles gratis a súa forza de traballo. Fundacións públicas que, por certo, non esgrimen a mesma falla de fondos cando chaman a unha poeta que a un electricista, a unha poeta ou a un poeta que a un informático. Logo, non é que non teñan cartos, é que, a hora de distribuir os que teñen, pois seguen unha política determinada. Isto é así. Eu, de verdade, que daría un brazo por saber o que dirían se levantasen a cabeza no mundo de hoxe as poetas e os poetas cuxos nomes abandeiran estas fundacións. E vendo o apoio real que conceden as súas, non sei, compañeiras diacrónicas e o que lle conceden en cambio a administrativos, traballadoras técnicas ou informáticos. Pero, bueno, eles saberán. E o tratamento digno do labor das escritoras e escritores, a profesionalización, o apoio á produción literaria mediante axudas á creación ben reguladas non son utopías só alcanzables nos países escandinavos como nos queren facer crer. Non. Florecen por dúcias e dúcias dende Latinoamérica ata os Balcáns. Facedme caso que foan e comprobei. Mais humildes, máis contiosas, bueno, pero sempre ofrecendo oportunidades, concedendo crédito ao traballo de creación, dignificando o noso oficio, non regalando nada. Aspiramos apenas ao traballo. Poesía, a luz apagada,
Unha enerxía que, se ninguén acende, non há tampouco de destruirse, senón de se transformar ou tal vez de permanecer latente como a calores residuais, que espero que saibamos enfocar axeitadamente. Porque temos unha potencia capaz de cuestionar o real, de ofrecer unha linguaxe alternativa aos discursos máis gastados, un código alternativo ao poder, capaz de crear novas formas de coñecemento. A poesía inquire, incomoda, desaprende. A poesía recupera, repara, deconstrúe. A poesía desvela, visibiliza, descubre. A palabra traballa no simbólico e esta dalle forma ao real. Por iso, a poesía pode acender luces no noso mundo. Estrelas ou ampolas de cristal, lámpadas de escritorio ou candeas, unha idea sobre as nosas cabezas ou un lumiño nos nosos peitos. Que non se nos apaguen, que non nos apaguen esas luces. Grazas. Bueno, moitas grazas, Yolanda. Temos un pouquiño de tempo, hai un café previsto de descanso dentro dun cachiño, pero se alguén quere facer algunha intervención, algunha pregunta, algunha suxestión, pois Yolanda estará encantada de darnos a súa opinión. Non se xades tímidos. Estamos aquí facendo amigos. Se alguén quere defenderse, tamén é o momento. Seguro que non. Despois non choredes. Bueno, pois se non quere ninguén, non vou ser pesado. Moitas grazas a todos pola vosa presenza. Moitas grazas, por suposto, a Yolanda por esta magnífica conferencia inaugural. E temos un café, creo... Bueno, temos un descanso, ás 12 había un café, que non sei nin que hora é. Perfecto, pois ás 12:30 vémonos de novo. Grazas.